Bueno, agradezo o apoio dos grupos de oposición, imos aceptar a emenda do PSDG, e eu, se non queremos falar da situación na que están os farmacéuticos inspectores de saúde pública, non, non é outra cousa, porque evidentemente o cumprimento dos programas de seguimento, tamén no caso das augas de consumo humano, dependen, obviamente, da cantidade de profesionais. De feito, estes días, eles denunciaban, falei con eles das súas condicións laborais, que hai moitos programas dependentes da Consellería de Sanidade deste departamento en concreto que non se están a facer ben nin correctamente, como poden ser as augas de baño, por imposibilidade pola ausencia de persoal suficiente. No caso das fontes, obviamente, non pretendía trasladar o debate á legislación vixente, pero obviamente, aínda que os concellos efectivamente son responsables do control sanitario das fontes públicas, a vixilancia e o control do seu cumprimento corresponde tamén á propia Consellería de Sanidade, que é a que ten competencias tamén en sanidade pública e, neste caso, nas augas de consumo humano. O que se está a pedir, eu creo que, vamos, eu creo que ten bastante lógica. Independentemente da evidente dificultade que hai nas fontes que non están canalizadas, eu penso de que a última tasación, por decir de alguna maneira, ou análise ou avaliación da situación das fontes do Camiño, sexa de 2010, eu creo que fai bastante comprensible esta solicitude que fan, ademais, o Corpo de Farmacéuticos Inspectores. Porque, ademais, eu creo que a iniciativa é suficientemente laxa. É dicir, o que se solicita é que sexa a propia Xunta de Galicia a que estableza o calendario de inspeccións periódicas. É dicir, nin tan sequera desde aquí se está a impoñer unha frecuencia. Eu entendo que seis anos, sin saber como están as fontes do Camiño de Santiago, entendo que son abondo como para poñerse a traballar cos propios concellos para que se poida ter un coñecemento de como están esas fontes do Camiño, máis tendo en conta, como xa dixen na miña exposición, a importancia que parece que o Partido Popular lle dá a ese turismo e, en concreto, o turismo do Camiño. Bueno, pois non sabemos cales son as condicións, a realidade de todas esas fontes. Evidentemente, educación sanitaria, pero eu tamén pediría realismo a voceira do Partido Popular, porque obviamente a educación sanitaria seguramente se lle pode dar aos veciños e veciñas dos povos, pero dificilmente se lle pode trasladar aos peregrinos que veñen dun montón de puntos non só de Galicia e do Estado, senón de fora, non? Por lo tanto, entendemos que seis anos son suficientes como para que, de maneira razonable, se poida pedir que a Xunta de Galicia se encargue de saber como están as fontes do Camiño e se faga, se estableza un calendario de inspeccións periódicas. A verdade é que, remato xa, a mí me sorprende bastante que, a pesar de isto, o Partido Popular, cando que se solicita que se esa propia Xunta a que estableza cal é esa periodicidade, parece que se vayan a negar a apoiar esta proposición non de lei. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Pasamos ao último punto do orde do día. A séptima proposición non de lei, neste caso presentada polo Grupo de Alternativa Galega de Esquerda, sobre a creación pola Xunta de Galicia da categoría estatutaria de técnico ou técnica en dietética e nutrición, así como a elaboración dunha planificación en relación coa necesidade de prazas non